Fácil de conseguir o milagro da situación en que nos encontramos a máis nova de Galicia. Todos estes profesionais, cada ano, preséntaselle un novo reto, nunca repetido, sempre novedoso. E co traballo deles aparecen nas nosas mesas, nas nosas radas, os que se elexir nesta botella continuamente. É un elexir de Deus que é goloso, acompañante e animoso. Pero a min gustaríame que, ao igual que nós, fósedes capaces de descubrir en cada botella aquilo do que nós gozamos. O chorar das cepas na poda, os amaneceres primaverais co romper do día, co especial brillo das agolmadas, eses verdes cambiantes inigualables, eses cheiros da terra mollada pola choiva, o sufrimento pola ameaza da xeada, polas tormentas que ameazan peste, o descubrimento dun vero que xa promete viño, a vendimia feita en familia, e os cheiros da uva pisada da bodega en fermentación. Eso de piña, pois se eso fora pouco, o tempo que transcurre a sosegada fermentación na adega de novo nos fai un regalo cun mosaico de colores verdes, amarelos, dourados, dende os roxos aos bordeos ocres, unha paleta inmensa que se estende por ladeiras e vales.